A toxina afecta xa a unha das 3 zonas coas que conta a confraría noiesa. Nestas xornadas os mariscadores saíron a traballar na zona 3, aínda que o repunte dos niveis de toxicidade detectado nas últimas análises realizadas, tanto polo Intecmar como tamén polo laboratorio privado contratado polo Pósito, pon en serio risco a continuidade da actividade nos próximos días. Esta semana andounos toxina 50 o venres, foi subindo a 100 e algo, 80 e algo, e bueno, agora está subindo máis, porque levaron a 6 da mañán aí ao Grove tamén, porque temos Migues Muiños en Vigo, e temos aí no Grove tamén que analizan, e hoxe a mañán dou xa 130 e algo na zona 3 e 120 e algo na zona 2. E o cal xa Intermar nas aguas, que fai unha analítica máis completa, por así decirlo, porque analizan aguas, e a agua, canto o fitoplancton contén agua e todo eso, analiza o berberecho, o mexillón, a navalla, e bueno, é moito máis completo que as empresas que nos analizan a nós, non? E, bueno, está a Intermar tamén lle dou alto nas aguas, e por iso cerrou a zona 2, e non sei mañá se poderá ir ao mar, non? A ver que di Intermar, pero está subindo bastante. O mapa do estado dos moluscos infaunais do Intecmar aínda non recollía a presenza de toxina nesa zona de traballo, pero si mantiña pechados os 4 polígonos de bateas existentes na ría de Muros Noia. Con todo, o Pósito noiés mantén a súa idea de prolongar a campaña ata o próximo 19 de abril, tras os bons resultados que se están a dar, con prezos moi altos para a altura de tempada na que nos atopamos. Os precios moi ben, están fabulosos, de récord, están o 18 o primeira, o segunda 11, e o terceira 5, e o cuarta 3. E a ameixa babasoa tamén subeu moito, está sobre 20 a primeira, sobre 15 a segunda, e a japónica tamén está a 9 e pico, e a fina, bueno, a primeira a 70, a segunda sobre 40, a terceira sobre 30, bueno, están os precios, non hai que pedir máis, non?